tarde a todos e a todas. Saúdos ás persoas que nos están a ver desde internet, desde el streaming. Imos dar comezo a esta sesión ordinaria do pleno correspondente ao día de hoxe, 28 de abril de 2022. Aproveitar para convidar a todas as persoas que nos están a ver a esta fin de semana a pasarse por a Feira do Viño do Ribeiro. Vamos a comezar co punto número 1. Aprobacións e
queda para César. Ben, bueno, eu non vou entrar nas outras apreciacións de se hai coherencia, incoherencia e demais, porque de incoherencias aquí vamos sobrados neste Concello últimamente, pero eu o que si vou facer é aceptar a proposta, por suposto, que aceptamos a engalga, non hai ningún problema, e se iso permite que voten todos os grupos a favor, pois nós por a nosa parte engalgamos. Gracias, César. Permítanos unha quenda se queren comentar algo BNG, ¿no? Sí, claro. Sí. Eu mencionaba que o lógico é que nos facilitamos a selección, aprobamos a selección, que podría ser a outra opción. O digo entre outras cousas porque, francamente, a baixada de impostos que non é real. Unha campaña do Partido Popular a nivel do Estado donde pensa que unha demagogia propia da extrema dereita vai ser impostos para que despois, evidentemente, se faga de negocio cando nos problemas da crisis coas mascarillas, entre outras cousas. As cousas hai que decir así. Se recortan en profesores e se recortan en médicos, se recortan en sanitarios, aquí se financia de todo. E basta con ver solo a modificación que se vai a pleno de 8 millóns de mañá na Diputación. Entonces, francamente, o Concello de Ribadavia, en goberno de coalición, creo que, con moita molestia o digo, creo que está sendo coherente con esta crisis, ten un bono para as familias, tamén a hora de afrontar esta crisis, que tamén serve para, por exemplo, entre outras cousas, o combustible da calefacción, o aluguer, os produtos de primeira necesidade, e este goberno de coalición o conseguiu, ademais, aumentar a todo o ano. Todos os meses, os vecinos con menos renta de Ribadavia teñen unha axuda con toda a verdade modesta digo, que non existen por desgracia en todos os concellos e que a Diputación, desde logo, nesa modificación, creo que tampouco intervén, non? Entonces, estamos vivendo de pedir unhas instancias, pero ao final, cando lle toca ao Partido Popular, nunca aparece. Gracias. César, queres quedar de peche? Claro, de feito, creo que sobraban outras intervencións, pero bueno, porque está xa fora do tema, pero aí un pouco a miña parte. Bueno, só espero que vostede como deputado e como vicepresidente terceiro, pois que faga que se cumplan estas promesas do señor presidente coas persoas de Ucrania, que son moitas, é un gasto moi importante que se está asumindo desde o Concello de Ribadavia e debemos colaborar con todos os concellos da provincia, non só cos concellos de afins. Vale. Ben, pasamos a votar esta moción do Partido Popular. Votos a prol? Votos en contra? Abstencións? Fica aprobada. Moitas grazas. Pasamos ao punto número 6, moción de urxencia. Que? Non, bueno, pero xa direi non robos e preguntas, porque se nos dixe que si aceptábamos ese engalga, se votaría a favor. Sí, pero isto non obstaculiza votamos lo que dixo o compañero. Bueno, vale. Non pasa nada, non obstaculiza a aprobación da moción, Non, por suposto, pero bueno, si se dice que cando si se fai unha emenda, cando se chega un acordo transaccional, si se fai unha emenda se vota a favor. Sí, César, pero mira, no, acaba de sair agora, aprobouse por medio da abstención, tamén se comprometeu o presidente da Diputación a axudar aos concellos co tema de Ucrania. Entón, non, quero decir, si tamén se compromete o presidente, espero que se comprometa de verdade, vale? Nos que non obstaculizamos a aprobación da moción, non pasa nada, digo eu. Pasamos ao punto número 6, moción de urgencia. Tenes alguna? Maite? Pepe? No. Punto número 7, robos e preguntas. Maite. Bueno, vamos a ver. Espera un momentinho, Maite. Sí. Basta, por aclarar a postura do grupo que eu
vamos a facilitar ese... No, un momento. Bueno, si queredes... No. Sí, unha vez que falas, queredes algo. No, pero a mí é moi sincero eso. Nós podíamos haber feito como se fai na Diputación. Que o que falamos antes sobre o grupo de goberno. E a mellor, as alcaldesas do Tuelo a falar de votar a favor. Que era traer unha emenda de sustitución, que dixera xusto o que acabamos de decir, tumbamos ao do Partido Popular, que son a maioría, sí que non se poden conquerir, porque eu non quería entrar no debate, pero claro, demandar que se compren pensos, home, eu que queres que che diga? Entón, por favor, sexamos serios. Entón, mañá, como acaban de dicir os compañeros, vai unha modificación orzamentaria de 14 millóns de euros, donde no anterior pleno, señor presidente, que vostedes saben, se comprometeu con nós a ter cartos para que esta xente pudera manterse, pudera, co esforzo que está o Concello, que vostede, ao millón non o sabe, pero nós sí. Entón, non o fan, e encima nos dicen a nós que non temos palabra. Home, a palabra non a terá que non a junto. Si mañá vostede é capaz de conquerir que haxa unha partida na Diputación que veña para as persoas que temos aquí convivindo en Ribadavia e que algúns, bueno, vamos a deixar así, ven que dixeron que iban a axudar, pois entón, mañá eu reconocerei no pleno. E direi que a mellor nós nos equivocamos as termos, pero saberemos se é verdade o fan. Entón, falemos ali tamén. Que é moi fácil de cumprir, mañá facemos. Maite, a tua agenda de punto número 7, robos e preguntas. Ahora vamos. Sí, ben. Bueno, quería un pouco, se me podía dar un pouco máis de información sobre o que se anunció da planta fotovoltaica, con que se falou, con que empresa, porque en comisión non se comentara nada, despois saliu a información. Pareceme unha boa idea, pero claro, para abastecer a toda a población, non sei que proxecto se teria que facer. Eso en primer lugar. Despois, el campo do Xestal, non sei se chegou o informe, pero xa non dixo en comisións que se nos vai facer chegar en cantidad. Vamos. Despois, obras da Beonza, que se anunció tamén que se iba a comenzar agora neste mes. Quería preguntar se se vai facer algo máis no entorno, ou se ten contratado máis ou só o mes. En onde non? Na Pontevedra. E despois, en relación á Feira do Viño, que forma cada figura de empresas, pero que haxa moita afluencia de xente, creo que vai estar no tempo. Comentar que, eu non sei se se fixo cartelería, pero eu non la vi por ningún lado, porque además é un cartel moi bonito, por este ano, como para casi todos. A nós non nos chegou, non o vi por aí. Tamén incluso me molestei en sacar unha foto de mujeres que hai colocadas nos povos, tampouco vi. Solía ir por os estabelecimentos a repartir información, papel, tampouco. Moita xente está preguntando, demandando información. Claro, hai personas que non teñen acceso a internet e que non teñen ordenador. Entón, me gustaría que a cartelería que checara, a información tamén, que chega a veces tarde mal. Sempre digo que, bueno, eso que non fan no caso. Despois, as pulseras da feira... Estamos facendo caso. Non é por eso, porque a información que a veces chega tarde mal, que a veces... Vale. Pero non estamos no caso, non nos queda no caso. E as pulseras e a copa da feira do Viño tamén, no mesmo senso que si para xente máis nova que é unha boa idea, non digo que non, pero para outra xente de outra idade, o mellor vai ser un impedimento. Entonces, que se teria que contemplar para as dúas opcións, se comprar libros, entendes, que a xente sigue tendo a idea de que vai aquí o stand e que vai pagar unha copa de viño, o mellor entonces un pouco... Pero bueno, en definitiva, que espero que sea un éxito para Ribadavia e Grazas, Maite, que non se te escuitaba moi ben, entón estamos falando entre nós para preguntarnos que decías en tal, vale. En canto á planta fotovoltaica, pois ve unha empresa a presentarnos un proxecto, bueno, van a facer unha serie de memorias, de estudos, e facilitaremos vos o dossier, vale?
En canto a Ponte da Verouza, en principio se vai executar o proxecto e logo hai que facer, un estudo arqueolóxico porque o existe patrimonio e bueno, se hai que facer melloras como temos pensado o goberno de quizás iluminar a ponte, pois tamén o faremos. En canto a cartel da Feira do Viño, a cartelería non se pode facer por o tema da COVID, por o tema de papel, vale? Pulseiras e copa tamén se pode pagar en efectivo para as persoas que non poidan para as persoas que non se apañen co tema da recarga ou que non se entendan, vale? Non sei se me quedou algo porque non sei de como. Vale, gracias. César, ¿todo bien? No, simplemente tiña un robo e agora se nos suscitou tamén unha cuestión, porque se dice que non se pode facer cartelería por razóns da COVID. Non se podía hasta por motivos de COVID. A cartelería, sí, os cartéis grandes. Como nas cafeterías as servilletas, o mismo. De repartidos. Non sabe, descoñecía esa Agora se pode ver ata hai pouco que bueno, da igual, en todo caso non sabía esa cuestión, escapaba esa normativa. Ben, o robo era que nos comentan vecinos de San Pablo que no entorno da parte de abaixo do pueblo, con a iglesia, que se mete para abaixo hacia o río, estánse na calle de abaixo, que se chama en Punta da Luz, non funciona o alumbrado público dende Semana Santa. Xa o comunicaron ao Concello, por lo que nos dicen, e bueno, simplemente si se pode actuar para restablecer o alumbrado nesa fase. Nada máis. Ben, pois é a primeira noticia que teño, eu entendo que yo comunicarían ao persoal electricista, pero descoñezo que non funcionaba este alumeado desde Semana Santa. Inmediatamente enviaremos ao persoal que vayan a solucionar esta situación. Alguna cuestión máis? Non? Pois todos convidados a Feira do Viño, nos vemos mañá e grazas a todos. Sí, espera que voy a apagar esto.